Pero bueno, o temporal tivo cousas boas tamén, porque, bueno, nós que somos 13 na casa, estivemos todiñas na casa, xuntas. Por lo menos para que estivera Carmucha non marchara a casa, porque estando ela dentro non marcha a casa. Aguantas a casa. Pero estivemos ali as 13, pasámoslo de maravilla. Cantamos, rimos, bueno, xogamos o tute. Bueno, o tute a mí non me gusta xogar moito porque ao fijarme tanto cansase má vista. Bueno, co tute non sabes costante. A ti, o tute non che gustará, porque a ti o que non che gusta é perder, que bueno, non che gusta nada perder. Cala a boca ti pa ti, que sabes xogar ti o tute. Ah, sabes xogar ti o tute ahora. Pero ti, mira, máis parva que ti xogando o tute non. Eu! Pero cantar veces che cantei outro día na mirma baza, cantei che hasta 7 veces as 40. Bueno, non se entera dun hombre. Hai veces que estou despistada, sí. Non vale, non vale pa xogar. Bueno, ti non fales así mal de mindo tute, ni, mira, o que podemos facer é cantar. Xa che dixo que cantei eu muchísimas, 40, 30... Bueno, que estou dicindo de cantar unha canción, muller, unha canción. Estamos enredando aquí de Leria, perdonar, Sí, perdonando, que vimos para cantar algo. Bueno, nos vamos cantar unha canción, unha canción destas, unha moderna. Vamos cantar unha canción e, sobre todo, vamos cantar esta, ¿no? Porque, bueno, é a única que falta no YouTube por subir a internet, ¿no? Donde? Esta canción ainda non a colgaron en internet, esta, a que vamos cantar ahora. Pero as cancións tamén se colgan como os cochos, ou... Non, muller, que... Colgar en internet, coller e poñelas en internet. Dixe colgar en internet. Pero en internet onde? Bueno, muller, en internet, no YouTube. Onde é internet? En YouTube. Orense, internet. No, muller. Internet é así nos ordenadores, que está toda a xente así. Ah, internet. Internet. Conteo ao final de escopir. Internet. Bueno. Veña, cantamos la canción ou que? Vamos. Veña, pues vamos. Vamos a cantar esta canción que é preciosa. É das últimas que temos das millores que pode haber. Era que vou coller... Que é iso? Tuxen isto. Tuxen unha mesa. Tuxen unha mesa. Bueno, é preciosa. Preciosa. Que unha mesa de que? No, pero é unha mesa de pinchar discos. Isto gira así, non ves? Ah, sí. É ben moderna. É moderna. Está ben, bueno, pois veña, se non é outra cousa. Vamos tocar este tema. Xa estou. Estás preparada? Pinchame aquí como a Jalloso. Sí, agora xa vou. Estás preparada? Xa estou, mira. Bueno. Pois aí vai, Espera. Que pasou? Espera que vou poñer a gorra. Pero a gorra pa que? Ah, bueno, porque é máis moderna, claro. Bueno, aí vai. Cantar, arroz con chícharos, patacas novas, polo de Betanzos, embarcebolas. Saia de Carolina. Tengo un lajar de pintado. Carallo pa' Carolina. Tengo un asar de la costa. Pija, carallo, pija. Que tens un asar de la costa. Pija, Carolina, tu pum, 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 tu pum,